Diego Calvo pide un cambio na elección de alcaldes e presidentes autonómicos e nacionais. Propón seguir a liña de Portugal na que goberna a lista máis votada. No que vai 2025 producironse varios cambios nos gobernos municipais por toda Galicia. No Barbanza rexistáronse 2, en Outes no mes de febreiro e en Noia o pasado agosto. No municipio outiense pasaron de gobernar Compromiso, Outes, BNG e PSOE a facelo o PP e o socialista Tono Camaño, mentres que en Noia deixaron o executivo PP en Noia en prol de PSOE, En Marea e o concelleiro non adscrito Luís Alamancos logo dunha moción de censura. A semana pasada houbo cambio de alcalde en Lousame pola renuncia de Teresa Villaverde e agora Esteban Ares ostenta o bastón de mando. Cambios de poder que se puderon dar grazas á sentenza do Tribunal Constitucional na que se elimina a norma que impedía unha moción de censura se dependía do voto dun tránsfuga, algo que se deu en Outes e en Noia. Abriu unha porta que, lóxicamente, o Partido Popular tampouco vai a desaproveitar, non? E fíxese que dos 93 concellos que temos, a inmensa maioría foron gañadas as eleccións polo Partido Popular. En moitos concellos incluso gañamos e por moi pouquiños votos non se conseguiu ter esa maioría absoluta e tiveronse que unir varios partidos que perderon as eleccións para que o Partido Popular non gobernase, non? Polo tanto, agora que se abriu esa posibilidade, nós vamos a utilizar efectivamente esas posibilidades que teñamos ao noso alcance e en todos aqueles concellos onde gañamos as eleccións, pois vamos a intentar obter a alcaldía, que non lle quepa dúbida, non? Eu supoño que isto non lle gusta a todos os partidos, sobre todo os que non gañaron as eleccións. Apunta que este cambio non foi buscado nin proposto polo Partido Popular. A lei é para todos e mentras que non cambie a lei, nós vamos a xogar con esas reglas de xogo, non? Si nos preguntan, a nós nos gustaría que o día das eleccións, igual que pasa en Portugal, cando acaba o escrutinio, os veciños souperan quen vai a ser o seu alcalde durante os próximos 4 anos, non? Iso que pasa en Portugal. Desgraciadamente, en España non é así, pero si algún día hai a posibilidade de cambiar a lei, a nós nos gustaría adaptala pois un pouco ao modelo portugués. Cambio co que pasaría a gobernar a lista máis votada. E hai 4 anos para demostrar que se poden facer as cousas, tamén para demostrar a responsabilidade que se teña no resto dos partidos e ao cabo de 4 anos os veciños dirán ou decidirán se siguen dando a confianza á lista máis votada ou queren buscar un novo responsable para o goberno municipal. Posibilidade pola que os populares apostarán se se dá a oportunidade.